Perfectamente equipados e coa lección ben aprendida. O Colexio Magariños de Cambados e a Policía Local puxeron en marcha a primeira patrulla escolar da localidade. A iniciativa pretende involucrar os máis pequenos na busca da seguridade viaria e para iso viven na súa propia pel unha experiencia real co tráfico. Foron eles mesmos os encargados de regular a circulación ás portas do seu cole nas horas punta, a entrada e a saída de clase. Un policía chamado Gil enseñounos a regular o tráfico. Nerviosa e tensa porque non sabería que iba a saírme ben ou mal, pero despois xa estive máis tranquila porque era fácil de parar os peóns mentres pasaban os coches. Foi moi divertido porque sempre que pasaban os peóns pasaban rindo. Moi divertida porque Gil, o policía, axudounos en moitas cousas e explicounoslo moi ben. Foi un pouquiño difícil porque estar á vez cos civiles e cos coches non podo facer todo á vez, é un pouquiño así difícil, un pouquiño complexo. Eu fun pola mañá, entonces a xeite estaba máis dormida. Eu creo que pola tarde facíanlle máis caso porque xa levaban unhas horas levantados. A patrulla escolar naceu co obxectivo de reducir os riscos dos rapaces a hora de entrar e sair do colexio. A patrulla escolar o que ven facendo é un pouco aprender a gestionar a seguridade vial e aprender a andar pola beira rúa e andar pola estrada de xeito pois correcto e axudar tamén aos compañeiros. Ademais, con esta iniciativa, os rapaces séntense realizados ao colaborar no desenvolvemento dun servizo público. Eles pois son unha ferramenta máis que está no Reglamento Xeral de Circulación, que se sinten, pois, se me permite, pois héroes por un día e que a nos axudan moitísimo porque tamén amabiliza e pacifica moito a acción. Esta é unha das primeiras iniciativas que se vai levar a cabo no centro. Outra das ideas que está en marcha é a creación en Cambados de camiños escolares seguros, unha medida que podería comezar a coller forma no vindeiro curso.